puxen aquí. Hoxe imos presentar tamén algo que xa é tradicional no outono aquí en Compostela, non? Como é o outono fotográfico. Foi un proxecto que se encabezou no seu momento xa dende Ourense, na fundación por Dieto Losada. Inda que naceu en Ourense, ahora mesmo xa podemos considerar como un evento a nivel de país, a nivel de Galicia, e que iso nos sirva tamén para exportar a nosa imaxe, para estar presentes no mundo. Estamos encantados de colaborar neste proxecto que ten cada vez maior dimensión. Este ano son 9 salas, con 9 exposicións. Estamos falando xa dun evento que ten carácter propio en Santiago como vila. Entón, como non pode ser, o Concello seguirá apoiando esta iniciativa.